Bueno, bos días, vamos coas noticias doce, vale. Empezamos coas noticias da ONU que nos din petróleo, plásticos e clima. O alza dos precios pode acelerar a transición a outros materiais. A omnipresencia do plástico na nosa vida cotidiana ten un coste máis alado ambiental. Polos residuos tamén é un precursor do cambio climático los gases de efecto invernadeiro que a súa produción exixe. Pois isto non é ninguna novedade, vale? Obviamente plásticos forman parte da contaminación que nos exercemos contra o planeta, vale? Dunha serie de violencia que nos exercemos. Unha porque o plástico tarda moitísimo tempo en desfacerse, vale? Mirar un documental non hai moito, o sea, era un ano ou así, no que dicían que o primeiro plástico que se fabricou neste planeta pois sigue sobre a faz da Terra, vale? Porque fai tanto, o sea, levalle tanto tempo descompoñerse, pois que obviamente aínda sigue na faz da Terra, vale? Aínda que se haya reciclado, etcétera, pois é unha forma, vale, de concienciarnos sobre a repercusión que isto ten, vale? Mais usar, pois, plásticos reciclados, vale? Usar unha outra vez un plástico reciclado, pois é muitísimo mellor, e obviamente cos seus tratamentos, vale? Que tal. Pouco a pouco levaron a transición hacia produtos que vayan eliminando estos, vale? Se nos fixamos, pois, tamén mirara un documental no que nos falaban de que os plásticos estaban introducidos na nosa cadena alimentaria. Eso quere dicir que pois hai bandexas, os tuppers e todo isto onde pois tendemos a quentar a comida, a envasala e todo isto, pois co calor os plásticos xeneran esos microplásticos que non son visibles e obviamente tragamos, vale? Temos pois no noso corpo, vale, unha cantidade específica de microplásticos. Está introducido pois na cadena alimentaria desta forma, vale? Este era o dato, un dato alarmante, o que nos intenta concienciar e o que hai que concienciarnos é precisamente que bueno, pois que hai que cambiar o método, vale, de produción de plásticos, deixar de producir tanto plástico novo, deixar de introducir tanto plástico como tal e empezar a pensar pois en uns materiales pois que sexan unha alternativa. E por suposto pois eliminalos do que ven sendo o envasado de plásticos, etcétera. Vamos agora con os titulares que queren destacar dende o Estreito de Hormuz, vale? O sea, dende do LUNS e nos falan de que é urxente rebaixar a tensión no Estreito de Hormuz, afirma Guterres, vale? Hantavirus continúa a evacuación dos pasaxeiros no cruce do cruceiro en Tenerife. A ONU alerta que a protección dos bosques sigue sendo insuficiente. Expertos piden a Venezuela investigar a morte en custodio de Víctor Quero, vale? Algo que se evidencia é que todas as medidas que se están levando a cabo para protexer o planeta non están sendo suficientes. De feito, parece que se quere alargar, que se quere dar largas a hora de actuar eficazmente como hai que facelo. Os países que máis adiantados poden estar no reciclado destes materiales pois siguen estando moi atrasados en comparación con como deberían estar, vale? A conclusión é esa, precisamente o que hai que facer é actuar e pois ter en conta este tipo de cousas. Vale, concienciarnos na nosa vida, vale? Nos mesmos podemos concienciarnos de levar unha serie de hábitos, vale? Que obviamente poden axudar moito, pero unha das grandes mentiras, vale? Unha das grandes cousas que fixo o capitalismo, todos estes grandes fortunas, vale? Todo este 1% da poboación que conforma pois ese grosso, o sea, esa pequena parte da poboación que conforma todos esos cartos e que viven por enriba do nivel de vida dos demais, o que fai é precisamente que, bueno, pois que eles consumen pois case a gran maioría da contaminación que se emite, vale? O ano a atmósfera pois ven sendo conforma pois o nivel de vida desta xente, vale? Porque tenden a ter coches deportivos que xeneran moito máis CO2, tenden a viaxar e cando viaxan pois o fan nestes coches, vale? Nestes coches de alta gama que contaminan moito máis, en avións que contaminan moito máis, teñen unha serie de vehículos como superyates, como motos destas de alta generación, vale? Ou novas que contaminan moito máis e isto pois o que fai é precisamente emitir todos estes gases
de efecto invernadeiro á atmósfera, vale? Son eles, pois, os que se teñen que concienciar precisamente de cambiar este nivel de vida porque contamina moito máis que os demais, pero unha das grandes mentiras, vale? Un dos grandes engaños dos políticos e sobre todo deste bipartidismo mundial que existe é precisamente facer recaer na maioría toda esta responsabilidade, vale? Como que temos que reciclarnos máis, etcétera, etcétera, e obviamente é verdade, vale? Nos se axudamos pois a separación dos residuos, pois é un gran avance, aínda así hai que mellorar moitísimo a xestión dos residuos porque unha gran parte dos plásticos acaban no mar, vale? Nos, o sea, xa hai xente, xa hai unha especie de coñecemento general, vale? No que cando traballas pois en hostelería ou tes estes típicos plásticos, pois cortalos pois se acaban no mar, vale? Porque hai unha probabilidade alta de que unha gran parte dos plásticos acaben no mar. Isto ven sendo por unha irresponsabilidade a hora de xestionar os residuos, vale? Por iso o que nos ven informando todo isto, o que nos ven sucedendo é precisamente que o que temos que facer é concienciarnos, vale? É verdad que nos temos que concienciar un pouco máis, pero tamén temos que exixir máis, vale? Os que máis teñen, os que máis contaminan. Da mesma forma, pois que a hora de pagar impostos, pois hai que exixirlle máis os que máis teñen, vale? Precisamente por eso, porque quitarlle a unha cantidad a unha persoa que conforma un 1%, por exemplo, do seu patrimonio ou dos seus cartos, vale? Xenerados o ano, pois non é nada en comparación pois co que ten que pagar, vale? Non é nada, non lle supón absolutamente nada, en cambio, pois para unha persoa pagar unha persoa de clase obreira pagar uns impostos X, pois afecta, vale? Por lo tanto, hai unha balanza aí pois que podería equilibrarse e sacar máis fondos en ter que exprimir a clase obreira como acaba recaendo sempre, vale? Como acaba pasando. E nada, nos comentan o do hantavirus, vale? Que se están tomando todas os motivos de prevención pois nesa evacuación, vale? Vamos a ir cos capítulos 12 de Spanish Revolution, vale? De abril de 2026, cerca de 1.800 residentes palestinos están bajo amenaza de expulsión, mientras cientos de personas ya han sido desarraigadas y arrojadas a la calle en los últimos 2 años. En Baten al-Hawa, 33 familias ya han sido expulsadas. Otras 53 familias, entre ellas 130 niños, pueden ser las siguientes. En Al-Bustán, Israel ya ha demolido 48 hogares y planea tirar abajo las casas de otras 123 familias, lo que supondría expulsar a unas 1.450 personas más. Y luego tienen la desvergüenza de llamarlo urbanismo, arqueología o disputa legal. No, esto tiene un nombre claro: limpieza étnica. Es la vieja estrategia colonial de siempre. Primero declarar ilegal la vida palestina, después demoler sus casas, luego entregar el espacio a colonos y finalmente fingir que allí nunca hubo un pueblo. No, Silwan no está siendo reordenado. Silwan está siendo vaciado, colonizado a la fuerza por el ente genocida de Israel. Porque el objetivo no es solo controlar Jerusalén. El objetivo es borrar Palestina, casa por casa, familia por familia, niño por niño. Bueno, pois máis noticias sobre Palestina que evidencian a realidade da situación, vale? Están incumplindo con eles o dereito internacional e precisamente o que están a facer unha limpieza étnica, vale? Non ten outro nome. Por lo tanto, o que máis podemos dicir que non hayan dito xa dende aquí, vale? O sea, que non hayan dito xa aquí e que non hayamos dito antes, vale? Obviamente o que fai falta é actuar e concienciar os gobernos de que non é opcional pasar por alto isto, senón que hai que actuar, vale? Impoñer sancións, elevar unha serie de protocolos, vale? Para forzar a Israel pois a deter a escalada ao conflicto bélico, vale? We're standing here for an hour, nobody talk to us. No olvidamos a la periodista Shirin Abu Akleh, la voz del pueblo palestino. Una mujer que luchó sin descanso, una periodista profesional y valiente que arriesgó su vida por decir la verdad. No olvidamos cuando un francotirador israelí la asesinó a sangre fría mientras hacía su trabajo, precisamente por hacerlo bien. No olvidamos cómo atacaron con saña su funeral, cómo golpearon a quienes llevaban su féretro, cómo ni siquiera el luto detuvo la violencia sionista.
No olvidamos a los colonos que aprovecharon ese momento para ocupar las casas de quienes estaban en el funeral, para robar mientras otros enterraban, para colonizar mientras otros lloraban. No olvidamos que eso también es parte del genocidio, que empezó mucho antes del 7 de octubre. Esto es borrar vidas, es silenciar voces, es ocupar el duelo y luego normalizarlo. Pero no lo vais a lograr. No vais a normalizar el horror. No vais a normalizar la muerte y la violencia como forma de relación humana. No lo vais a lograr porque no olvidamos. القدس المحتلة. شيرين أبو عاقلة الجزيرة قرب حاجز قلنديا العسكرية جنوب مدينة رام الله. شيرين أبو عاقلة الجزيرة من مدينة عسقلة. Creo que habíamos tocado aquí o tema desta periodista asesinada, vale? Como a ela moitísimas, que precisamente forma parte do modus operandi de Israel de cara a pois os reporteiros de guerra, vale? Pareceme moi importante recalcar eso, vale? Facer hincapié en que pois hai que honrar sempre esta xente, hai que tela sempre presente, vale? Como digo, o sea, como xa temos falado, vale? No tema de España, pois podemos ver como precisamente pois toda esa xente reivindicamos sempre o importante que é seguir o camiño hacia conseguir a República outra vez, vale? Ten que ser un obxectivo que perdemos, non temos que tirar a toalla, senón que temos que conseguir máis forza dende as institucións, vale? Para poder facelo legalmente, sen levar a cabo pois todo ese derramamento de sangre que levaron a cabo contra os comunistas, vale? Contra os republicanos. Precisamente pois este é outro modo, vale? Outro que temos que lle debemos a esta xente, vale? Que é precisamente pois facer forza entre todos, unirnos sempre, pois axudar da maneira que nos sexa máis posible, vale? Pois usando o altavoz que ten, por exemplo, este medio de comunicación, usando o altavoz que ten algunha xente, uníndose a unha manifestación a outras persoas, facendo activismo dende as calles, dende certas asociacións, etcétera, pois para reivindicar todo este traballo e por que deron a vida loitando precisamente estes reporteiros de guerra, vale? Que haya xustiza pros palestinos en vez de que haya xustiza pois para Israel, vale? Porque para Israel, como é un corrupto, sempre vai haber xustiza, sempre vai ter que lle dé a man, precisamente todo o contrario, vale? É precisamente o que non fai falta. Creo que é importante reivindicar precisamente a loita de toda esta xente. La situación económica del país. Bien, dentro de todo, llevadero. Siempre acostumbré a tener 2 laburos. Ah, bueno, Yo sí, 2 laburos. Yo sí. Yo no paro nunca. ¿Alguna vez te has parado a pensar por qué una persona que necesita 2 trabajos para malvivir defiende a quien le explota con una sonrisa? Sí, yo sí. Yo no paro nunca. ¿Cómo puede ser que un trabajador defienda a quien lo esclaviza? La respuesta es sencilla. Viven disociados de la realidad. Son trabajadores que han sido secuestrados ideológicamente por el liberalismo y el síndrome de Estocolmo hace que amen a los amos que los explotan. Hola, soy Javier Milei, el liberal libertario. El creador de contenido argentino, Mati Aromi, lo explica mejor que nadie. Un día conmigo siendo libertario. Lo primero que hago, como todas las mañanas, es darle de comer a mi perro, porque si hay algo que tenemos los libertarios es un perro vivo. Después me preparo un desayuno rico en proteínas y macronutrientes, porque si hay algo que me permitió este gobierno es tener una dieta equilibrada. Ahora que ya tengo energía para ir a trabajar, me voy a esperar el colectivo, pero me acuerdo que hay que esperar 40 minutos porque bajó la frecuencia y mejor me pongo a caminar. De repente me doy cuenta que a cada paso que doy hay un mensaje que se me aparece constantemente y no puedo darme cuenta cuál es. Cuando estoy llegando a mi trabajo, por algún motivo que no entiendo y desconozco, me entero que cerró. ¿Cómo puede ser? Si la economía está subiendo como pedo de buzo. Lo bueno es que ahora tengo tiempo para ir al gimnasio, pero cuando quiero entrar me rebotan la entrada porque hace 3 meses que no lo puedo pagar. Qué lindo que es este gobierno. Y ahora que estuve mucho tiempo fuera de mi casa, llego y me preparo un rico tostado de galletitas de agua, porque eso es lo mejor que podemos comer. Lo mejor de todo es que cuando llego a casa me entero que el presidente compartió 85 historias en Instagram y una disfrazado como arquero. Además, nos enteramos que Manuel Adorni gastó 14 millones de pesos en muebles para amoblar su departamento en Caballito. Y ahora que llegó el momento de la cena, me cocino unas galletitas de agua al horno, porque no hay nada mejor que defender a Karina Milei, a Javier Milei y a Manuel Adorni mientras ceno una rica comida. Un modelo de vida da extrema dereita, vale? Que van a caer?
xa non só, porque aí falaban de 24.000 empresas, vale? Pero seguramente sexan pequenas empresas, vale? Pequenas empresas, autónomos e todo isto, que precisamente a extrema dereita vai en contra de todo isto. Que busca a extrema dereita? Macroeconomía. A macroeconomía forma parte, pois, de ese porcentaxe da xente que acapara, pois, a maior parte da produción dun país, vale? Unhas empresas na que gran parte da financiación vai hacia elas, vale? O sea, da financiación do Estado vai hacia elas precisamente para que non caigan. Acaban acaparando unha gran parte do traballo da zona, por non decir todo o traballo da zona, porque o que acaban facendo é crear tal pobreza ao redor que o que fai é fai falta postos de traballo para a xente sube a tasa de paro, sube a tasa de desempleo precisamente porque os pequenos autónomos, as empresas, todos estos van cerrando, por lo tanto a xente queda na calle, non hai tanta disposición para entrar a traballar, e as grandes empresas acaban acaparando toda esa gran parte do empleo da zona, e o que fan despois é precisamente pois que sexa tan demandado, vale? Acaban explotando moito máis o traballador porque hai, o sea, maior demanda que oferta, o sea, hai máis xente que busca traballo que oferta de traballo, vale? É precisamente isto que crea pobreza, vale? E eso crea unha riqueza para uns poucos, crea pobreza para a clase máis desfavorecida e obviamente non crea ningunha estabilidade económica, crea pobreza, vale? Canto máis se invirte no pequeno autónomo, o sea, no pequeno empresario, no autónomo, máis postos de traballo creamos, máis riqueza creamos na sociedade, postos de traballo máis diversos, a economía está máis repartida, polo tanto é moito máis estable, vale? Non depende só duns poucos sectores. A medida que vai reforzándose estas políticas de dereitas, de extrema dereita, como podemos ver no último goberno, sobre todo despois desa tan polémica reforma laboral de Mariano Rajoy, pois obviamente había moitísima xente no paro e moi pouca xente pois que estivera traballando. As condicións eran cada vez peores para a clase obreira e ese era o modelo de vida con este tipo de partidos o frente, vale? Este é o modelo, vale? Precisamente logo acaban algo que nos reflexa moito, non é tan escandaloso, vale? Unha das políticas que implementou Milei foi promocionar a carne de burro, vale? A carne de burro nos supermercados, nas carnicerías, como un produto local que é bo, etcétera, etcétera, vale? E simplemente, pois, é como dicirlle, pois, a clase traballadora, pois, que se apreta o cinturón porque veñen curvas cando eles son uns corruptos e nunca lle vai faltar de nada. Por lo tanto, pois son uns egoístas e nunca van a mirar polos demais, vale? Polo tanto, políticas de esquerda que fomenten moitísimo máis pois eses proxectos, vale, que poden ter a cada un, vale, que cada un pode desarrollar o seu proxecto de vida, que non sempre dependa de ser empleado en vez de ser un autónomo ou en vez de ser un pequeno empresario que emprende, vale, que obviamente ten moitísimas máis posibilidades de gañar moitos cartos dedicándose a algo que lle gusta, sen ter que ir pois obligado a traballar, e todo isto, sobre todo, pois financiado, promocionado e con moitísima axuda tanto do goberno nacional como do goberno europeo, vale? Que recibamos unha serie de axudas precisamente para que cada cidadán, vale, europeo, pois poda levar a cabo este proxecto de vida, vale? Fomentando moito máis esa diversidade, ese empleo, vale, local, que cada un pois desarrolle os seus proxectos como cada un quera, vale, fomentando sobre todo pois esa artesanía local, pois que haya un produto moito máis variado, etcétera, etcétera, vale. Pouco máis que dicir, o sea, simplemente pois é mirar quen defende que, vale? Podemos mirar pois cales son as consecuencias de que unhas persoas pois egoístas, unhas persoas que non teñen ningún tipo de ética, vale? Que non defenden unha ideoloxía, senón que defenden violencia como tal, acaban xenerando pobreza, por lo tanto violencia estructural, violencia económica, violencia pois de todo tipo. Isto xenera moita máis criminalidade nas calles, vale? Porque a xente non ten, a xente ten que roubar, etcétera, etcétera, vale? E nada, neste artigo fan
referencia pois o ondeamento dun xogador de fútbol, vale, da bandeira palestina. Pois que pasa? Que unha persoa que ten a moitísima xente seguidora, vale, por suposto, gracias a que esta persoa pois o reclama, pois vai a conseguir e vai a facer pois que toda esta xente se involucre, polo menos se investigue, se interrogue ou simplemente lle xenere algún tipo de curiosidade e que irán investigar sobre como vai o tema de Gaza, de Palestina, e defendan moito máis a causa antes que pensar pois que poden ser imparciais neste tema, vale? Se pode ser imparcial neste tipo de temas depende, vale? Hai cousas cando se infrixen dereitos internacionais e todo isto, a realidade é que non, vale? E nada, vamos coas noticias, cos titulares do día. Sánchez sobre a crisis do hantavirus. O mundo non necesita máis egoísmo nin máis medo, necesita países solidarios. Como por reivindicando un pouco pois ese papel, esa responsabilidade, ese liderazgo que asumiron eles, o decir, pois que veñan ao noso país, nos tomamos as medidas, non nos preocupámonos por aislar, vale, para que o brote non se expanda, e dúas, por tomar as medidas necesarias para que a xente chegue segura a casa, vale, que a xente que está infectada pois intente poñer todos os medios necesarios para que poidan chegar ben a casa e protegidos, vale, e obviamente pois con todos os tratamentos necesarios para ir xa loitando contra esa enfermedade, vale, que obviamente pois non haya máis desgracias, máis noticias malas neste caso. Como a actualidade do hantavirus, vale, por decirlo aí, porque sí que é verdad que foi un escándalo, etcétera, etcétera, pero the risk to her health globally continues to be low. So far, 11 cases have been reported, including 3 deaths. All 11 cases are among passengers or crew on the ship. Those numbers have changed little over the past week. WHO's recommendation is that they should be monitored actively at a specified quarantine facility or at home for 42 days from the last exposure, which is the 10th of May, which takes us to the 21st of June. Los responsables políticos de los viajeros son los gobiernos ahora mismo de cada uno de esos países y, por tanto, lo que estamos haciendo, al menos lo que le puedo decir desde España, es monitorizar la evolución de los pasajeros de ese crucero que están ahora mismo en el hospital militar. Como información complementaria, vale, a todo o que xa miramos do tema. Ayuso acusa ao goberno de abandonala nunha situación de perigo extremo en México. O executivo replica que a presidenta madrileña non informou da súa xente. Claro, ela toma as súas propias decisións, vai por conta propia, ainda por riba, pois esparcindo violencia cultural, violencia de todo tipo contra a xente. O que fai a xente pois é mostrarlle en que mundo está vivindo e non na realidade abstracta na que cree que vive. 6 avións, 70 pasaxeiros e unha ambulancia aérea, as tripas de unha población made in Televisión de Galega, aposta por Eurovisión, pero o seu novo talent show en pleno boicot ao festival para unha participación de Israel. Pois todo o que veña de Televisión Galega, que vemos que os venres negros precisamente dedícanse a denunciar a corrupción, vale, de esa institución pública, pois non nos sorprende vindo de quen ven que precisamente do Partido Popular pois que lle dé exactamente igual que un país, precisamente o que representa ese país no ámbito internacional ahora mismo, vale, que é precisamente que non respeta os dereitos, as leis internacionais, está levando a cabo unha limpieza étnica, pois precisamente representando eso, que non nos sorprenda, vale. Coordinadores de urgencias galegos alertan dun colapso inminente. O Chúo funciona co 40% de mes. Noticias do Sahara Occidental, vale, a ONU, os presos saharauis e a tensión diplomática entre o mercado sigue marcando conflito. Hoxe, 12 de maio de 2026, a actualidade do Sahara Occidental continúa marcada polas consecuencias políticas e diplomáticas da carta enviada por Brahim Ghali
a Nacións Unidas, vale? As denuncias sobre presos políticos saharauis e o crecente endurecemento do contexto regional ao redor do conflicto, as acusacións do dirixente saharaui contra varios gobernos occidentais por asegurar silencio frente ás vítimas civis saharauis seguen generando reaccións e análisis, mentras organizacións saharauis de dereitos humanos continúan alertando sobre desaparicións, malos tratos e presión contra presos encarcelados en Marrocos, vale? E despois, Izquierda Unida pregunta ao goberno cantas veces ha condenado ataques marroquíes contra civiles saharauis. Unha forma, pois, de Izquierda Unida conforma un dos partidos que conforman o Grupo Sumar, vale? De todas formas, pois, preguntan ao goberno, entendo que acusa exteriores, que ven sendo, pois, pregunta ao goberno, pregunta, pois, ao Partido Socialista, vale? A iniciativa registrada no Congreso acusa exteriores de manter parcialidade dañina hacia Marrocos e cuestiona o silencio oficial sobre o uso de drones contra a población civil saharaui. E obviamente, pois, o que nos deixa claro tamén con esta lei de estranxería, vale? Esta lei de regularizar a todas estas persoas, que todo o mundo está moi contento de que moitísima xente sea regularizada, vale? Porque obviamente esta situación é totalmente inaceptable, o que non se entende como poden quedar fora tantas persoas, vale? Apátridas aínda por riba, que son, pois, unha das persoas que máis necesitan axuda, vale? Máis necesitan apoio e máis, sobre todo, porque están sufrindo, pois, un golpe de estado en toda a regla, vale? Moscú anuncia o fin da tregua do día da victoria, confirma a resposta de miles de violacións ucranianas. O Ministerio de Defensa ruso anunciou a reanudación das súas forzas da operación militar en Ucrania despois do final da tregua do día da victoria anunciada polo presidente Vladimir Putin durante 4 días dende o 8 de maio. O ministro de Defensa ruso dixo nun comunicado todas as forzas rusas han observado plenamente un alto lume dende 8 ao 11. As forzas de Kiev cometeron 30.383 violacións da tregua e atacaron posicións rusas con marchas e artillerías. As forzas rusas responderon con ataques de resposta. Nas últimas 24 horas, as forzas ucranianas han levado a cabo 859 ataques e levado a cabo 5.825 ataques con marchas. As forzas occidentais han derrotado as forzas enemigas na provincia oriental ucraniana de Yarkov e inflixiron máis de 100 soldados nas últimas 24 horas, vale? E nada, ven, pois, remarcando a actualidade sobre a guerra e a ruptura dese pacto, dese alto lume, desa tregua, vale, desos días, por parte dos ucranianos. Estánse, obviamente, unha guerra, estánse cometendo crimes tanto por unha parte como pola outra, e obviamente, pois, isto ten que chegar a algún tipo de acordo diplomático, vale? Non pode chegar, pois, a ningún tipo de resolución violenta, porque a violencia só non enxendra máis violencia, só non enxendra máis destrucción, por lo tanto, eso non é unha solución, sobre todo, pois, mirando a situación, pois, das persoas que están vivindo en Ucrania, vale? A realidade desas, como lles afecta, pois, todo isto, vale? Ao final, as víctimas e as persoas que acaban sufrindo, pois, todas estas consecuencias, son sempre, pois, as persoas que menos culpa teñen, vale? Que menos teñen que ver en todo isto. E pouco máis, vale? Estamos mirando, pois, casi todos os días a actualidade de Gaza e ven sendo a mesma, vale? Siguen baixo ese asedio, vale? Baixo ese asedio, non? Baixo esa limpieza étnica que está levando a cabo Israel e que cada vez intenta incumplilo máis e encubrilo, vale? Etcétera, etcétera. Obviamente, mira, Israel podrá aplicar pena de morte a gazatíes vinculados aos ataques del 7 de outubro. E todo gracias, pois, ao apoio dun país como Estados Unidos. eBay rechaza a oferta de 56 billóns, creo que son billóns, de GameStop como nin creíble nin atractiva. A opinión ovni do Pentágono non é unha distracción política, obviamente, vale? Porque aparte seguramente non escoitemos e non hayan sacado a luz, pois, ningún tipo de información relevante que deixe nada en concreto, vale? Simplemente, pois, todo eso que precisamente xenere máis ruido, procure encher, pois, e ocupar os espazos de información a través de que non deixe sitio, pois, as verdadeiras cousas, como pode ser, pois, o tema de Donald Trump, etcétera, etcétera, vale? Vale, vamos con violencia de xénero. Detido cando intentaba fuxir de España un acusado de agresión sexual a unha menor da súa familia. Creer as víctimas de pederastia cando
Cando contei os 11 anos me botaron unha reprimenda tremenda, me dixeron que era unha invención, un delito que continúa sendo tabú, pero existe e o cometen homes, a maioría familiares e coñecidos. Podemos ver día a día como moitísimos homes, vale, acaban denunciados, acaban sendo mulleres e nenas denuncian pois que sendo menores de edad acabaron sendo víctimas, vale, de pederastas. Por lo tanto, isto é unha... A primeira casa Barnahus de Euskadi empeza a atender a menores víctimas de violencia sexual 4 anos despois de que se anunciara a súa posta en marcha. Con este método evitarase que o neno ou a nena teña un repertorio no seu testimonio. Granada, a Garda Civil evita o apuñalamento dunha muller a mans das súas parellas en Santa Fe. O home foi a vivenda dela armando cun machete de grandes dimensións para levarse xuízo o acusado de feminicidio da súa exsogra na colonia de San Jordi en Mallorca en 2024 cunha brutal paliza pateándolle a cabeza durante polo menos 15 minutos. Chamou a súa hospedalle e dixo: chama tía nai a ver se che contesta. A filla da muller asesinada presentou 2 denuncias previas por violencia de xénero contra ela, aínda que acabou retirándoas por medo. Violencia máis violencia, vale. E toda esta xente, todos estes homes, teñen sempre antecedentes, vale? Xa foron denunciados, hai unha serie de antecedentes. O problema desto que vimos denunciando é que a xustiza non protexe a estas víctimas, vale? Non protexe a esta xente. Eso é moi grave, vale? Precisamente todo o contrario. E eles tenden a exercer unha serie de violencia, eu postúlome precisamente como unha víctima dun pai maltratador e sei perfectamente como fai, como se comporta e todo isto, precisamente tende a crear un ámbito de manipulación, de agresión tamén, de certa violencia, coacción, vale? Sempre pois tende a haber consecuencias se non lle sigues o xogo, sempre tende a haber consecuencias se non son as cousas como quere el, etc, etc, vale? Este tipo de cousas, sobre todo intentando impoñer a violencia como norma, pois acaban pasando factura, vale? Obviamente o que hai que facer é tomar medidas para proteger as víctimas e non deixalas desprotegidas como está pasando, vale? Detido un xoven de 22 anos por violar a unha estudiante na súa residencia da Universidade de Mondragón, Guipúzcoa, hai menos dun mes. Un home de 55 anos foi detido por agresión sexual nun parking de Mondragón Universitatea en Oñati. A nova ordenanza abolicionista da línea da Concepción, Cádiz, ten un enfoque principal de protección ás persoas en prostitución, especialmente mulleres vulnerables. A norma non sanciona as prostituídas senón os demandantes con multas de entre 500 e 3.000 euros ao considerar que incurren a unha forma de violencia machista. A violencia machista dana ao cerebro das víctimas, golpes na cabeza, os estrangulamentos producen secuelas neurolóxicas como pérdida de memoria, bloqueos e dificultades de concentración, vale? As consecuencias da violencia física, vale? E obviamente pois hai moita xente que pasa por alto este tipo de agresións. Igualdade confirma o feminicidio dunha muller de 21 anos en Carabanchel, Madrid. O agresor ten denuncias previas por violencia machista e está en prisión provisional. A víctima foi hallada tendida na calle cun forte golpe na cabeza. Unha orden de alexamento de 5 metros por un caso gravísimo de violación grupal a unha compañeira de instituto, un menor con discapacidade. Non 500 ni 50, 5 metros. A nena encontras a diario cos seus agresores. Isto é brutal, vale? En que momento se lle pon un orden de alexamento de 5 metros, vale? E ti tes que ver todos os días o teu agresor. Eso é brutal, vale? Eso é unha salvajada. Histórico, por primeira vez a Corte Suprema recoñece que a prostitución é un sistema de violencia sexual. A Sala de Casación Penal, en sentencia total do 6 de maio de 2026, non só condeou a un home de explotación sexual comercial de 4 NNA, foi máis tamén incorporou un enfoque de dereitos humanos que deixa un gran precedente. A prostitución non é un traballo, é violencia. A Corte cita directamente o informe 2024 Ren Aisalén, relatora especial da ONU Human Rights dos Dereitos Humanos sobre violencia contra as mulleres e nenas, para afirmar que a prostitución é un sistema de desigualdade e discriminación basado no sexo que reproduce relacións de poder históricamente desiguais e configura unha forma de violencia. E dá un paso que parece pequeno pero é enorme, rechaza a palabra
Cliente. Cita chamar cliente a quen paga por acceder sexualmente a unha persoa, xustifica a conducta de quen sosteñen a explotación sexual e a trata de persoas. As persoas non son produtos, son corpos e integridade sexual, están fora do comercio. O lenguaxe que ordena usar explotadores sexuais directos, prostituyentes, demandantes e sobre quen sosteñen este sistema, quen paga non é un suxeito pasivo nin marginal dentro desta dinámica, senón o directo explotador cuya conducta configura unha norma de violencia sexual. As víctimas neste caso tiñan 11, 12 e 13 anos, viñan de contextos de vulnerabilidade social, un home adulto ofreceulles cartos e a corte dixo eso, non é unha transacción, é violencia sexual. Pois isto é un gran paso, vale? Aínda que pareza que non, vale? É un gran paso porque a prostitución non é como unha simple transacción, estamos falando de violar, vale, a unha persoa pois que necesita cartos e que obviamente pois ten que ter unha serie de axudas, unha serie de dignidades que debería avalar a todas as constitucións, que debería ter todo cidadán por precisamente pois por nacer. E eso é o que hai que ter en conta, vale? Nada, vamos a deixalo aquí, vale, por hoxe, recalcar como sempre a importancia de sempre saber identificar o agresor, nunca tomar en vano, vale, as denuncias das víctimas e obviamente pois protexelas sempre, vale, deixar constancia da violencia toda que reciben e do importante que é pois que alguén cando está nesa situación e cando está contando esa historia pois se sente con el, escoite, obviamente empatice moito pois con esa víctima que acaba de ser agredida, vale? E que igual leva moitísimo tempo pois pasando por todo isto e que obviamente o máis importante de todo é saber escoitar e saber acoller e tratar a unha víctima, vale? E obviamente isto fai moito, vale? Porque suaviza moito máis, unha, non volver a consentilo, dous, sentirse acompañado e obviamente pois saber que vai haber consecuencias ou que hai consecuencias para as persoas que incumplen todo isto, vale? E nada, vamos a deixalo aquí, mañán máis, vale? E nos vemos mañán, pasade ben. Chao.